Desde la Executiva Comarcal de Ciga de Compostela queremos darvos a benvida a este 8º Congreso Confederal, transmitiéndovos pues, un cordial saludo de clase, deseando que los trabajos de esta jornada sean lo más fructuoso para nuestra organización, que es tanto como decir para el conjunto de la clase trabajadora galega. Bienvenidos y bienvenidas, muy especialmente, los que participades por primera vez en un Congreso Confederal de Ciga. Otras y otros, pues ya somos más veteranos en estos trabajos. Pasaron de feito muchos años desde que, en mi caso, participé por primera vez en un Congreso Confederal do Sindicato. Fue precisamente no primeiro congreso da CIGA, alá polo ano 94. Xa choveu, polo tanto, dende aquela. Durante todos estes anos, compañeiras e compañeiros, fomos construindo, pouco a pouco, pedra a pedra, paso a paso, esta organización. Con vitorias e con algunha derrota, con acertos e seguro que tamén con algún erro, con alegrías e tamén de seguro que con algún pesar. Pero chegados aquí, hoxendía, podemos parabenizarnos todos e todas de que temos unha ferramenta sen a cal é xa imposible comprender a Galiza de hoxe. Como ben afirmaba o compañeiro Suso Seixo, a CIGA trascéndenos a nós mesmos. A CIGA é xa patrimonio de toda a clase obreira galega. O povo galego, compañeiras, construiu ao longo da súa historia diversas organizacións para a súa emancipación nacional e social. As Irmandades da Fala, o Partido Galeguista, a Guerrilla Antifranquista, a UPC de Moncho Reboiras, tamén, por suposto, a Confederación Intersindical Galega. Nós, hoxe aquí, representamos os afiliados e afiliadas da nosa central sindical, pero penso que representamos moito máis que iso. Representamos toda unha bagaxe, toda unha historia, toda unha tradición de loita deste povo pola liberación nacional e pola liberación de clase. Sexamos, pois, compañeiras e compañeiros dignos de tal responsabilidade. Compañeiro Ramiro Oubiña, o que algúns consideramos mestre en todo isto da loita obreira, dicíame un día, Pepiño, a nós, se non nos queren que sea por duros, pero que nunca sea por blandos. Máis alá de brandos ou de duros, o certo, compañeiras e compañeiros, é que a honestidade, a firmeza nos principios e nos objetivos estratégicos, a militancia abnegada, o debate sinceiro, cando nos reunimos, como no día de hoxe, para marcar o rumbo, ten que ser a seña de identidade de calqueira militante e de calqueira estrutura da CIGA. Compañeiras, compañeiros, polo tanto, que o que acordemos neste 8º Congreso hoxe contribúa, como así vai ser, estou convencido, para que coa CIGA na rúa a loita continúe. Forza e a seguir avanzando.